Unha das cousas que decidimos facer e que para min é moitísimo máis fácil é non gastar moito tempo en ler currículos e biografías, porque simplemente con googlear o nome da persona que é ponente, pois xa saben todo o que teñen que saber. Entón, aquí, como o que nos interesa é que teñan moito tempo para contarnos cousas interesantes, pois simplemente decir que Rocío Sánchez Ameijeiras é catedrática de Historia da Arte da Universidade de Santiago, unha das nosas xoias intelectuais de Galicia. O sea, como sabemos todos os que somos discípulos dela e admiradores, é unha grande especialista en manuscritos, arte medieval, Catedral de Santiago, e acaba de publicar este libro que é unha xoia e que lle recomendo a todos que o merquen tan pronto como salgan de aquí, porque o que nos vai comentar ela é unha mínima parte desta maravilla. Moitas gracias, Rocío. Tes a palabra. Moitas gracias. Quixera empezar agradecendo ao Consello da Cultura Galega por terme invitado, e a Francisco Prado especialmente por terme invitado a participar nesta xornada. Estou moi emocionada porque debo dicir que pontevedresa como son, non sei que fixen aquí. Sí? A ver, bótame unha man. Desde o principio. Pero en presentación, pero es que me sale esta cosa que lo odio. No, pero ese pasa. Vale, é que me sale a diapositiva seguinte, isto é moi confuso para min. Non hai ratón, verdad? Non hai rato. Ratón, non, vale. Vale, para diante e para atrás, si, teño que dar. En fin, que quero agradecer moito a invitación por moitas razóns, porque é un placer estar aquí con amigos, a verdad, isto é verdad, porque a illa de San Simón para min foi, dicía a presidente do Consello, os de Pontevedra, claro, habíamos cada vez que íbamos a Vigo, cada vez que íbamos a Portugal, e ai que bonita illa, pero no meu caso estuvo preso aquí meu tío avó Severino, que era moi simpático, pero que sufriu, non perdeu o humor, que é o máis grande, non perdeu o humor despois de estar aquí pasando frío e máis o resto durante anos. Ben, en primeiro lugar quero dicir que eu fíxeme o mellor, eu non son de letras, e cos números fíxeme. Claro, era moi bonito titular a ponencia Os dos corpos do rei, porque é unha referencia cruzada a un libro clásico de Ernst Kantorowicz sobre teoría política, o corpo legal do rei, non é o corpo físico do rei, teoría política que no reino de León Galicia non ten relación, pero certo que vou falar dos tres corpos do rei, porque vou falar do corpo en pergameo, do corpo en pedra e do corpo físico e dos restos mortais do rei, dicir, o corpo realmente do rei. E dixen, tumbos e tumbas na Catedral de Santiago. Ben, teño 40 minutos e vai ser un tumbo e unha tumba do que vou falar, e vou falar dun rei. Vou sacrificar, con todo o meu dolor, vou sacrificar a Alfonso IX, pero que senón non podemos. Pois ben, vou falar de Fernando II. E Fernando II, ao día de Santiago de 1180, celebrou a festa de Santiago en Benavente, acompañado polo seu fillo, Alfonso, por toda a curia rexia, e ese día decidiu concederlle ao arzobispo Pedro Suárez de Deza unhas prerrogativas extraordinarias e sin precedentes. Concedeulle a xurisdicción civil sobre todo o señorío de Santiago. Isto é que as multas se lle pagaban ao arzobispo, e non ao concello. Fernando II, as arcas de Fernando II non estaban moi cheas, entón o que podía dar eran concesións deste tipo. E deste modo, de algún modo, blindaba o señorío territorial da sede e daballe, xa digo, un poder xurisdiccional civil ao arcebispo insólito. O certo é que era unha doazón xenerosa, unha doazón que non conservamos o documento orixinal, pero que foi copiado e vertido por escrito no gran rexistro documental coñecido como Tumbo A. Non podei falar da primeira parte, o núcleo inicial do Tumbo A, que é o que ten máis riqueza decorativa, pero sí do segundo sector. É un cartulario de medio metro por 30 centímetros, é realmente de luxo, gran formato, a veces con moi bo pergameo, nesta sección veremos que non tanto,
E ben, o presente do rei tiña sentido, porque Pedro Suárez de Deza o acompañara desde o principio, acompañara incluso na loita contra a almofade. Elo é un home de gran cultura que se formara en París, na escola de San Víctor e na escola de Saint-Denis, é dicir, é un hombre que coñeceu, ou se non coñeceu, que pudo ir a clase con Hugo de San Víctor e demais, porque coinciden as datas, non? Pudo coñecer a Suxerio, coinciden as datas. Tamén un home que mantiña unha moi estreita relación coa curia papal, a curia errante de Alexandre III, e lograría a aprobación e a sanción papal da Orden de Cabalería de Santiago, fundada por Fernando II. Fernando II debíalle moito, e por iso lle dá esta concesión. Pero, ademais, Pedro Suárez de Deza era moi consciente de que despois da separación dos reinos, todos coñecen que a morte de Alfonso VII, Sancho queda Castela e Fernando II hereda os reinos de León e Galicia. Tiñase que diseñar unha imaxe, tiñase que diseñar unha identidade para esa nova dinastía, entre comillas, porque viña de Alfonso VII, pero que era un reino independiente e que necesitaba dunhas señas de identidade. E Pedro Suárez de Deza douse de conta de que unha das mellores territorios ou opcións con que se podía facer eso era crear un panteón real. E arrancoulle ese mismo día, nesas mesmas concesións, ao rei a promesa de se enterrar no Catedral de Santiago, non só el, sino tamén os seus sucesores. Non sei se o ven aquí que di sucesores, bueno, o dedo non me apaño ben, non sei se son capaces de lelo, pero que di, despois fixeron a nota, non, ao lado da Capela dos Reis. Prometeron, isto era o xérmolo dun panteón rexio, non? Estaba o vello panteón leonés, non? Pero este era o xermo dun novo, para unha nova dinastía. Escolleu Santiago de Compostela, posiblemente por moitas razóns, de orden política, persoal, e, por que non, estética tamén. É dicir, bueno, persoal, porque cando tomou esta decisión, ele estaba moi enamorado dunha moza urraca, López de Haro, e non lle doera moito que morrera Teresa Fernández de Traba enterrada no vello Panteón Leonés. O vello Panteón Leonés xa non era o que fora, non? Porque se vira invadido por corpos difuntos de persoaxes da nobleza leonesa, especialmente da casa dos Froilaz, a casa da que viña Teresa Fernández de Traba, xa se me poño co ola medieval, da que viña tamén o exmarido da moza, o sea que incómodamente, personalmente incómodamente, deixar o corpo ali co sex, non é... Políticamente non era rentable, porque políticamente tampouco non era convinte, porque León estaba moi cerca da fronteira con Castela. Isto era un problema sempre, era mellor enrocarse en Galicia, neste mundo de sempre tensión con Portugal e Castela. Santiago de Compostela era un lugar seguro. E despois tamén había o feito, o pai enterrarase nunha catedral, o seu fillo, o seu irmán, Sancho III, que morreu novo, enterrarase tamén en Toledo, como pai. E el que ibase enterrar nun mosteiro, non, nunha catedral, e se os outros tiñan unha metropolitana, eles unha sede apostólica, co cual os beneficios xa non só políticos, sino espirituais, estaban garantizados. Ben, e por que non razóns estéticas? É que en Compostela se estaba labrando, era a catedral que iba a ser a máis fermosa do reino, porque se estaba labrando todo un programa con unha ilusoria corporeidade e movimento nas figuras que anunciaban o final dos tempos na Porta Occidental ou que narraban a infancia de Cristo e interpretaban un concierto celestial no coro. Estábase a facer, non estaba terminado, pero estábase a facer. Era tamén un lugar desexable nese sentido, non? Ben,
Debeu ser a partir dese día de Santiago de 1180 cando se decidiu intervir no vello... Oi, aquí fixen algo. Oi, que fixen aquí? No, porque... Vale. Eu son de rato, de usar rato. Entonces, decidiuse intervir no Tumboá. Copiouse o documento, pero o certo é que esta sección do Tumboá é moi desasosegante e intrigante, porque está desordenada, e como me comentou xa hai anos a miña amiga experta colicóloga Ana Suárez, que non se entende, non ven, está completamente incoherencias. Aquí hai un texto, aquí escriben con outra letra, deixan espazos, hai pergameos que veñen de outros códices ou de outras cadernos, co cual aquí pasa algo, e o mellor, eu cada vez máis penso que o desorden é deliberado. Porque, vamos a ver, este códice desencuadernouse no século XIII, para facerlle unha copia, desencuadernouse polo menos no século XVIII tamén, e manteñen o desorden. É que porque é un desorden coherente, ao mellor. Si queres esconder unha mentira, que mellor que o desorden, non? Porque así, río revolto, máis fácil. Pois ben, nese intervinse no códice e engádese unha imaxe dun cabaleiro, un suposto retrato, entre comillas, imagoxive figura, como lle chaman eles, de Fernando II a cabalo, como un cabaleiro que arremete coa lanza, pero xa veremos, unha lanza truncada, non arremete moito. Está colocado, puxeron nun sitio onde non é. Xa un escriba do século XIII douse de conta e dixo, figura sive imago, faltame aí, rectus ponitur prima post due folia. Esta figura hai que poñela despois de 2 folios. Claro, é que despois de 2 folios é que esta figura está metida entre a documentación de Alfonso VII. Despois de 2 folios encabezaría a documentación de Fernando II. Aí sí que a encabezaría. Non sei por qué sigue estando, ninguén lle fixo caso ao escriba do século XIII e sigue estando interpolado onde non é. Isto é algo que me resulta sorprendente, cando menos. Pois ben, Ana Suárez xa me dixera, ela que coñece moi ben o mundo material do libro, que este pergameo non era como do resto do códice, que viña de outro libro ou de outra caderno, porque nin era o pergameo igual, bueno, aí pódese ver claramente, non? Que son 2 tintas, 2 letras e tamén outro color de pergameo. Certo que, bueno, despois sufriu vicisitudes e está... Teño que dicir que este manuscrito foi moi restaurado e que convendría, non estou poñendo fotos de antes da restauración, pero unha restauración que, bueno, pola época en que era, pois o mellor é un poquito revisable, non sei como dicilo. Ben, o que vemos aquí é un cabaleiro a galope que embraza o escudo e a lanza arremete coa lanza, pero dá un pouco a impresión de que está aprisionado nunha estrutura arquitectónica, non? Ser un cabaleiro aguerrido, que vai nunha estrutura arquitectónica, e un león aos pés que tapa, colocóuselle ali, pero tapa texto que había aquí. Aquí había texto, cada vez vese menos o texto, como con fotos antigas vese máis, non se pode ler, pero vese máis cantidade de texto, é dicir, este é o fruto dunha edición posterior, e o certo é que este folio é un folio que non é só un folio viaxeiro, é que non só é que ademais o cabaleiro coñeceu distintos avatares. O folio cambiou de códice, pero que o cabaleiro o mellor non era rei cando empezou a ser, non? E despois convertiuse e travestiuse en rei, reutilizouse, viña de outro códice e o convertiron en Fernando II. O certo é que as primeiras
as máis novas adicións que se lle fixeron foi esa coroa que voa por encima da cabeza, non? A coroa vacía, voando, isto é que é un postizo, sin queda dúbida de que este Fernando II, poñolle unha coroa ali arriba. Xa non andaban moi duchos en miniatura, cando se fixo, non? E por si queda dúbida, poñolle en letras capitales Fernandus Rex, dun modo que tiveron que raspar o azul do arco da estrutura arquitectónica, que é outro azul que o da letra, non? E que ademais non se encaixaron as letras ben, non? Pero non quedaba duda, era Fernando II. Pero isto tiveron que facelo no século XIII, porque cando se fixo, colou, cando se repintou o que debiu ser un dibuixo anterior. Aquí vou ter que pedirlles un esforzo de imaginación para ver certas cousas, porque xa se intervira no códice no século XII, se intervira na figura. Si temos que quitarlle a coroa, temoslle que quitar as inscripcións, entón é un cabaleiro, non é o rei ni nada, non? É un cabaleiro. Pero que ademais non sei se son capaces de apreciar, isto xa apreciara Moralejo, que originalmente o escudo estaba máis inclinado, como se fora un escudo de combate. Veise así, ou ben aquí, poden apreciar. Era o escudo máis inclinado, truncouselle a lanza, é dicir, este cabaleiro era un cabaleiro agresivo, co escudo inclinado, coa lanza arremetendo contra alguén, e, de algún modo, domouse, frenouse o ímpetu do cabaleiro. É que malamente pode cabalgar nese marco arquitectónico. E, para tapar estas cousas, botouse pan de oro xeneroso, de modo que o cabaleiro, con este aguerrido cabalgar, aparece flotando nun espacio dourado sacro que sorprende. Pero claro, o pan de ouro tapa moito, tapa o que se quera tapar, non? E despois, debo dicir, teño que aquí non me podo parar, pero unha cousa estrana nesta figura é que, digamos, no seu diseño, o dibuixo, e incluso o que é a policromía en parte da figura do cabaleiro, responde, parece, que hai cousas que se parecen a Biblia de Bury St. Edmunds, por exemplo, non? Andan como a miniatura inglesa dos 50, pero por outro lado este sombreado coa manchas blancas, incluso criss-cross, eso é posterior, é dicir, pode que existira un dibuixo anterior e despois que xa tivera algo de color e despois repintouse aínda máis e co ouro tapouse. A outra cousa que se tapou co ouro é que cando decidiron repintalo, pensouse onde colocar o león. E primeiro pensaron colocar o león debaixo do cabalo. Ven aos cartos traseiros do león, na parte, no recto do folio. Distínguenos aquí. Pois, bueno, gracias á espectrometría, pódese ver mellor a garra do león que está aquí. Pensouse en facer un león, despois colocouse abaixo, é dicir, pero aquí había algo, había un cabaleiro antes, e o cabaleiro que había, o mellor, quen sabe, quen sabe quen foi, quen sabe se en realidad o pan de ouro oculta un nimbo, ou se hubo algo aí que non sabemos ben, pero quen foi este cabaleiro, que foi cabaleiro antes que santo. Pois ben, o certo é que no verso do folio, o que contén o documento do verso do folio é interesante porque ten que ver con a invención do voto de Santiago. Entonces,
este modo de presentar o rei como cabaleiro, hai que diseñar a imaxe da nova dinastía, pois os reis de León e Galicia son reis cabaleiros. É certo que a monarquía de León e Galicia non era unha monarquía nin unxida nin coroada. Entonces, bueno, óptase por unha imaxe do rei cabaleiro. A propia chancelería, porque o que fai nese documento maravilloso de 1180, o rei establece o dereito de sepultura rexias, pero tamén de chancelería e capelanía, que isto é, claro, a chancelería diseña as moedas e escollen un rei cabaleiro. E por que un rei cabaleiro? Non son coroados nin... Pero hai unha ceremonia que os vincula de alguna maneira, que fai que o seu poder de alguna maneira emane directamente de Deus, que é a toma de armas. Un rei cabaleiro toma as armas. É certo que non sabemos que Fernando II tomara as armas en Santiago, pero o seu fillo sí. É para que un rei cabaleiro tome as armas dun apóstolo, o primeiro apóstolo tense que convertir en cabaleiro, non pode recibir armas doutro que dun cabaleiro. E nesa época entre os... Ese tercer cuarto do século XII vaise generando, en realidad a historia empezara antes, xa no Códice Calistino hai 2 milagres de Santiago, no que se fala que alguén viu en visións a Santiago a cabalo, pero claro, primeiro vai collendo arreos de guerra, tamén no Carmen de Expugnación Almería, o poema de Almería, se di, os cabaleiros galegos van detrás de algo que parece ser o estandarte de Santiago, a cabalo, non se supoñer, pero que entrou a cabalo na victoria, porque nesta época non sabemos se entre 1150 e 1170, pero desde logo Pedro Suárez de Deza foi un gran defensor de esa invención, de ese fraude, porque non se lle pode chamar de outra maneira, que é o privilexio dos votos. O privilexio dos votos cuyo original, que claro, original da falsificación, está no arquivo da Catedral de Santiago, é que, como di o propio o que o copiou Pedro Marcio, un canónigo compostelano que sabemos viviu nese momento, di copiouno dun cartulario máis antigo. Bueno, vale, eso di. É aquí este documento onde se narra que cando estaba Ramiro I en apuros na batalla de Clavijo, de repente apareceuse Santiago nun cabalo blanco e tornou ao desenlace da batalla, non? E, en agradecimento, Ramiro I ofreceu a sede ao apóstolo, é dicir, a sede compostelán, unha cantidad extraordinaria, porque era por cada llugada de bois que tivera un labrego ou quen fose, tiña que entregar anualmente unha medida de viño e unha medida de grano. Isto era moitísimos cartos. Con estes cartos se fixo o Pórtico da Gloria, e se fixo o coro. É dicir, a Iglesia compostelana tuvo de repente unha entrada de cartos moi importante. E foi Pedro Suárez de Deza quen conseguiu a aprobación papal deste constructo. Pero é que agora Santiago é un cabaleiro. E ben, curiosamente, no parte de detrás do folio onde está este cabaleiro que converteuse en rei, é o documento máis antigo que coñecemos, onde se di que alguén paga o tributo do voto de Santiago. E o fai, mira ti, o arcebispo de Toledo, o seu rival, o que rivalizaba pola metropolitana. Eu non quero decir nada, pero isto é un poquito, incluso sospeito, porque en realidad, bueno, si, non sospeito, non, isto sospeitei, pero non, porque aquí o din, os cabaleiros de Ávila tamén din aquí, van pagar o tributo, o documento, toda esta suscripción non está datada. Copiaron isto aquí, que é do ano 1150. Eu non sei se esta suscripción é do mesmo ano. Fora o santo que fora, o certo é que se estaba construindo esta figura de Santiago Cabaleiro. Deixa de ser apóstol, deixa de vestir como apóstol, toma o arnés completo e vai en batalla. Ao mesmo tempo que a monarquía adopta como imaxe a militar, non? A cabaleiresca, pero que tamén é militar. Non hai nunca que olvidar que esta xente está en batalla todo o día, que os reis están na guerra contra o Castela, logo teñen os almohades, que claro,
Cos armados primeiro loitan, pero despois amíganse traidoramente, non? En fin, un rei cabaleiro, un cabaleiro que se convertiu en rei, é unha figura que primeiro se entendiu como rei, pensouse que isto podía ser unha imaxe de Fernando II, que estaría no peche, na parte, no corpo inferior do peche da fachada, e como propuso Francisco Prado, pois ten máis sentido que sexa Santiago Miles Christi, Santiago como cabaleiro de Cristo. É dicir, neste momento, desde Santiago, estás a dibuixar unha imaxe da monarquía, dunha monarquía cabaleira, garante dos dereitos do cabaleiro por excelencia, que é Santiago, garante do voto tamén, non? Garante do voto tamén. Ese foi un dos construtos políticos que se fixeron en Santiago, moi fatal. Dos construtos políticos... Teño hasta e media. Sí, non? Vale. Dos construtos políticos que saíron de Santiago. Outro foi, non era unxida nin coronada, pero a presenza repetida das figuras de David e Salomón en todo o conxunto das empresas que estaban levando a cabo na catedral, evidencia que, bueno, todos coñecen o árbore de Xesé dormido, do que saen a estirpe de María, que tamén a estirpe de Xosé, a estirpe de Cristo, bueno, David tañendo o salterio, este mociño Salomón, que parece estar coa perna cruzada e o dedo impartindo xusticia, a xusticia que lle dera, xusticia de orixen divino, a que lle dera, a que lle concedera o rei, ao arzobispo de Santiago. Estes discursos están sempre cruzados, non? Parece cantar, e xa nos dirá como canta hoxe Francisco, xa nos pondrán a cantar como cantan os reis no coro, e siguen, están máis veces no coro, van embellecendo. Aquí Salomón era un mociño, aquí xa é un home, e na portada exterior do pórtico David é un ancián de barba larga. Claro, non unha monarxía unxida, non poden dicir en estes son o fundamento ideolóxico sobre o que se fundamenta a monarquía galego-leonesa, pero poden facer que a xente equipare ao ver os reis de Xudá cos reis de León e Galicia, porque embellecen como eles. Embellecen como eles. Non é... Cando me o partiluz do pórtico, ai, claro, Xesé, pois era como o difunto Alfonso VII, David como rei, e o neno, o mozo, como fillo mozo, non? Que vai crecendo, embellecendo. Son dous os construtos entonces da monarquía. Por un lado, a monarquía cabaleira, pola outra, os reis de Xudá, e fago toda esta presentación porque a necesito para explicar por que despois as tumbas son como son. Ben, Pedro Suárez de Deza non fon quen de facerlle, recibiu o corpo de Salteado, o corpo de Fernando II, costoulle traballo o fillo facerse co corpo porque o secuestrara a viuda para enterralo en León, porque, claro, así podía seguir tendo valor na corte, e así se recolle no Tumboá. Con grandes traballos e dificultades, pois trouxeron o corpo, e non foi quen de enterralo. Estaba moi ocupado con moitas cousas, Pedro Suárez de Deza. Pero o seu sucesor, Pedro Muñiz, o leonés, antes, era compostelán, pero estivera na sede leonesa, coñecía o Panteón leonés e debeu ter máis consciencia de que era importante señalar un lugar, acotar un recinto que se convertise no Panteón Real. Interviuse tamén no códice, teño que sacrificar a magnífica imaxe de Alfonso IX, pero sacrificámola. A vemos outro día con calma. Isto é onde estaba o Panteón Real. E isto, pois que mirei estes muros, a ver se quedaba algo, non queda nada aquí. Sei polos canteiros que quitar pedra e volvela a poñer é unha cousa moi común, e non queda rastro do que debeu ser unha capela pechada por
por unha rexa, non? Pero por este muro tiñan que quedar rastros de outras cousas. E esa capela que non chegou a ver Ambrosio de Morales no século XVI, pero lle contaron os coengos que a viran antes de que a destruíran, que ocupaba estes dous tramos, a capela extrema do brazo norte do cruceiro na nave occidental, non? Ben, é aí onde Pedro IV, en 1211, cando consagra a Catedral de Santiago, funda o altar de San Lourenzo, que é o xérmolo do Panteón Real, non? É aí cando, con toda a probabilidade, encargou a realización, por fin, xa tiña o corpo. Primeiro tiñan o corpo en Pergameo, despois fixéronse cos despojos do rei, non? E por fin se fai un corpo de pedra e nunha tumba que, ao meu xuízo, debe estar na primeira liña da escultura funeraria occidental e que merece un posto de honor e que non se lle concedeu, e que, bueno, unha das miñas cruzadas é conceder, non, poñerla no seu lugar. É un doble do corpo do rei, un doble a tamaño natural, con bulto tridimensional do corpo do rei. Isto ten unha percepción similar a dun corpo humano, é dicir, a dinámica perceptual é a mesma, se toca, se ule, se abarca. Claro, isto de onde sale, o certo que non se inventa esta fórmula en Compostela. Isto empezábase a facer no norte dos Pirineos. E, bueno, pero isto é anterior ás famosas imaxes de Fontevraud, de Enrique II de Inglaterra e Leonor de Aquitania, ou de Ricardo Corazón de León, que levan moitas veces a primicia. Estas foron as primeiras que representan o corpo difunto do rei encima das andas, son moi chamativas, conservan policromía original, a nosa non a conserva porque a tivo, pero en realidad son 10 anos posteriores, é dicir, o carácter de primicia, a vaquiña polo que vale, non? Foi donde foi. E non foi en Santiago, tampouco, foi en realidad en Troyes, foi todo, ao meu xuicio, os primeiras efixies tridimensionais sobre a tumba, porque é un doble, pero un doble de que? Pero que corpo é ese? Porque o corpo morto se está a desfacer dentro da tumba. E que corpo é ese? O corpo de cando estaba vivo? O corpo de que terá cando resucite? É o corpo do instante da morte? Esa é a pregunta, a ambigüedade que presenta este tipo de escultura, non? Pois ben, os máis antigos atopeinos no ámbito, como no, da corte máis rica, a mellor corte literaria do momento, que é a de Troyes. É o home de María de Francia, é Enrique o Xeneroso, decidi introducilo ao galego, basta de Enrique o Liberal, non? Chamémoslle Xeneroso. É a máis antiga de que teño noticia, encargada pola muller, por María de Francia, pero que era lóxico que ese fora o lugar de nacimento deste tipo de fórmula, porque aí se estaba soñando, toda esta corte literaria estaba soñando con tumbas de metal, con efixies tridimensionales, e primeiro se soña e despois se fai, non? Pois ben, non é casual que este presenta ao conde coas mans xuntas, cos ollos abertos, no instante mismo da resurrección. O dibuixo que lles presento, por isto se coñece por este dibuixo, por unha descripción literaria, non fai xustiza. Isto era de prata dourada, con esmalte coloreado, con gemas incrustadas, é dicir, parecía máis un relicario gigante que outra cousa. E a seguinte que coñezo en antiguidade é o do cuñado, e que estamos outra vez con cousas, é o do cuñado. É a do rei Luís VII, que era menos rico, non tiña un corte literario como o cuñado, pero a muller, a viúva, a dela de Champaña, a irmá de Enrique o Xeneroso, posiblemente despois de falar ca cuñada, porque son poucos anos de diferencia, decide facer un monumento, conmemorar o seu home cunha efixie tamén na tumba. Unha efixie coloreada, en donde, bueno, non temos claro se
os reis son desas inquietantes imaxes funerarias en que o rei ten os ollos abertos, pero o corpo está ainda desmayado, non sostén o cetro lle cae como se estivera todavía sin forza, como se acaba de abrir os ollos, non? Acaba de abrir os ollos, levantarase e resucitará. Pois ben, o terceiro é da familia, porque o terceiro que coñezo é xa unha tumba mural da Catedral de Reims, dun arcebispo de Reims, Enrique de Francia, o irmá de Luís VII de Francia, que morre no 71, pero a tumba é posterior, con toda a probabilidade fixo, o encargouna, Guillermo das Blancas Mans, irmán de Enrique o Xeneroso, irmán de Adela de Champaña. É dicir, os de Champaña están enarbolando un exército de corpos de pedra ante un caprichosa política de Felipe Augusto. Bueno, aí teñen o que queda, porque está empotrado na porta sur da catedral, ven o arco, este é un relieve exquisito, a mi modo de ver, dun dor contenido dos cuengos de Reims que están, bueno, coa cetre e o isopo. 5 minutos. Ui, bueno, pois bon. De Reims vino, pero todos estes iban vestidos, todos estes levaban, como os reis levaban a súa indumentaria rexia, os regalia, o que levaban cando eran coroados. Pero Fernando II non era un rei coroado, e si, leva coroa, leva anel, pero leva bría lendido de cabalgar e espuelas. É un rei cabaleiro, faise representar como un rei cabaleiro. E, se sorprende por algo máis, é porque fai dormir o rei, porque o representa como se fora dormido. Os outros estaban no momento de resucitar. O arcebispo estaba morto, e os de Fontevecchio estaban difuntos no seu eterno funeral. Pero este rei durme. Esta é unha solución, sí, me digo, hai sarcófagos antigos coa imaxe do difunto dormido, sí, vale, pero non hai que ir ao antigo nin a tradición para buscar semellante cousa. Ao meu modo de ver, isto é unha solución de matriz compostelana, xenerouse aquí, e tiña moito que ver, e por eso detíveme cos dous modelos que sustentaban a identidade da monarquía galego-leonesa, a dos reis de David, a dos reis de Xudá, o afeito de ser cabaleiro. Pero, como veremos, un elemento máis entra en xogo, que é a dinámica que xenera este sepulcro co todo o cerre occidental da catedral, non que hai un discurso sobre a resurrección. Ben, o antífona requiescat in pacem dona eis, todos a coñecemos, repítese no funeral, repítese nos aniversarios, nos responsos e tal. Esa antífona resuena sobre este sepulcro. Pero, ao meu parecer, esta solución de presentar o rei dormido, esta equiparación da morte co sono, debeu ser algo que saiu do arcebispo ou dos coengos de alguén formado nos textos bíblicos, porque esa equiparación morte-sono, esa metáfora que se traduce aquí a pedra, aparece recurrentemente na Biblia en dous contextos concretos. Nun contexto dinástico asociado á morte dos reis de Xudá, desde David hasta Acaz, e nos contextos visionarios onde o despertar asociase á resurrección. E vamos ver como eses dous contextos que van a aparecer aquí. Dormiu David con seus pais e foi... A fórmula que se utiliza é a referencia na sucesión, nos reis de Xudá, é referencia á morte. O referencia arquitectónica onde foi sepultado é a subida ao trono do sucesor. Dormiu David con seus pais e foi sepultado na cidade de David, e Salomón sentouse no trono. E dormiu Salomón con seus pais e foi sepultado na cidade de David, dormiu na cidade de David, dormiu con seus pais Xeroboam e o seu fillo reinou en seu lugar. Xosafat dormiu e foi sepultado con seu pai David. É dicir, hai
dormiu e foi sepultado na casa de David, dormiu e foi sepultado na casa de David. Hai todo un discurso repetitivo, genealóxico. Dormiu, bueno, isto era un panteón dinástico. A de Fernando II era a primeira das tumbas, pero se pensaba en facer un panteón dinástico. E esta noción dinástica que está nesta repetición de dormiu na casa dos pais, bueno, claro, o panteón real dos reis de Xudá debeu existir cando se escriberon os dous libros de reis, pero na topografía medieval de Xerusalén aquelo desaparecera. Non hai que buscar aí as formas, senón no tópico literario. E referencias cruzadas, de novo, o Antigo Testamento que equipara a Catedral de Santiago co Templo de David, encerran os versos que poblan as rodas de consagración da catedral, especialmente dous versos que se repiten xa, que é por eso, como se fora un estribillo dunha canción, nos puntos principais da Iglesia, e que din, na era 1249, Pedro IV dedicou este templo ao sumo David, non o dedica a Santiago, ao sumo David. E o Pedro IV dedico en honor de Deus este templo a Santiago de Cebedeo cando brilla a luz do quinto día, pero claro, dedica o templo a David, dedica o templo a Cebedeo, dicir, en que estamos, o sea, a Catedral de Santiago é tamén a casa de David. Entonces, bueno, estes discursos xa aparecían tamén, de algún modo, xa veían dormir, dicir, hai todo un entramado que permite entender esta forma de sono. Xa dormía nun discurso xenealóxico, xa dormía Xesé no parteluz do pórtico. Pois ben, Fernando II dormía na casa de David, non? Como se esperaba que fixera o seu fillo, que sería para quen se pensou realmente esta imaxe. Pero a catedral ofrecía, ademais, máis reis que dormían, e os escultores tiñan a man modelos para representar os reis dormidos. Faltaba aumentar a escala, non? Todos coñecen, supoño, o relevo do sono dos magos que debe estar na fachada do coro da catedral. Truxen o de Chartres porque está enteiro, do que nos queda do outro son os tres famosos cabalos que parecen estar despertando, acompasando o progresivo despertar dos reis, eles tamén levantando progresivamente a cabeza. Son reis que soñan, son reis que cabalgaron a Occidente detrás dunha estrela. Os de Galicia e León cabalgan ao Occidente detrás dunha constelación. Quero dicir, hai todas esas referencias cruzadas visuais e textuais que permiten comprender, creo, outro rei, outro coroado, pero emperador, soña tamén, durme coa coroa posta e ve en sonos, porque, bueno, o sono e a visión na Edad Media son... É complexo esta cuestión, pero ven en sonos, cabezas coroadas que durmen e ven sonos, están no redor, na trama mental que pudo desembocar na cristalización dun modelo totalmente novo e que tuvo moi pouca vida, a mesma vida que a dinastía independiente de Castela, de León e Galicia. Dixen, os discursos aparecían, a metáfora que equiparaba morte e sono, aparecía en discursos genealóxicos ou en discursos visionarios e escatolóxicos que relacionaban o despertar coa resurrección. Xa Daniel, bueno, teño por aquí, pero vou moi mal, xa Daniel o decía, os mortos despertarán, o dixo Mateo, cando viña o Señor a juzgar, os mortos despertarán, non? E truxen despois San Pablo había de repetilo nas súas cartas ás Corintios e ás Tesalonicenses e truxenlle un texto que creo que é moi bonito este texto e que encierra esta idea donde a resurrección de Cristo é o modelo para a resurrección. Irmáns, tampouco queremos que ignoredes os que durmen, para que non vos entristezades cos que non teñen esperanza, porque se cremos que Xesús morreu e resucitou, así tamén Deus traerá con el os que durmen en Xesús, porque isto vos decimos pola palabra do Señor. Nós, os que esteamos vivos e quedemos ata a chegada do Señor, non precederemos aos que durmen, porque o Señor mesmo descenderá do ceo con un forte mando,
coa voz do arcanxo e con trompeta de Deus, e os mortos en Cristo resucitarán primeiro. Fernando II morrera en Cristo, dormirá en Xesús e resucitará primeiro. Non todo este discurso escatolóxico sobre a resurrección que está aí non se pode desvincular dos discursos en piedra sobre a resurrección, o resurdimento da carne ao final dos tempos, do que presenta o Pórtico da Gloria, tanto no Partiluz como todo o seu conxunto. Bueno, clavei. Moitas gracias.